Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe está con nós Xesús Rodríguez, que é o presidente de Umia Vivo. Bos días, Xesús, gracias por vir ata aquí. Bos días, encantado de vir. Como poderíamos definir Umia Vivo? Unha asociación ecoloxista en defensa do patrimonio tamén? Umia Vivo naceu como un colectivo despois da loita contra o encoro que tuvo lugar en Caldas e na comarca. Chegado un momento, constitúyese como asociación cultural, donde os obxectivos prioritarios son patrimonio, medio ambiente e o que son os valores do territorio nun sentido moi amplio. Últimamente saiu na prensa que vos entrevistastes ca Valedora do Pobo por un problema que hai en Caldas por tema duns xardíns. Que nos pode contar desta situación? Vamos a ver, a Asociación Umia Vivo leva unha serie de traballos e iniciativas tanto preferentemente no Concello de Caldas, pero tamén noutros ámbitos do territorio de Pontevedra, Umia e Salnés. As iniciativas e os traballos teñen unha relación moi directa co patrimonio arqueolóxico. Logo tamén, dentro do que é o ámbito do patrimonio arqueolóxico, temos levado a cabo iniciativas que tiveron certa repercusión, como é o proxecto de Trazas de Pontevedra, que era un proxecto con unha financiación de 6,5 millóns de euros para investir en 18 castros da provincia. Posta en marcha a primeira fase dese proxecto e analizados o contido dos proxectos que se realizarían posteriormente, entendemos que era unha actuación moi agresiva porque pretendía actuacións de impacto sobre territorio arqueolóxico desos castros. Entón tomamos a iniciativa de denunciar ese proxecto polo agresivo que era, e esa iniciativa nosa foi secundada por ICOMOS e máis polo Consello da Cultura Galega, conseguindo ao final a anulación ou a paralización dese proxecto por importe dos 6 millóns que restaban para 15 castros da provincia de Pontevedra. Logo tamén, desde o ano 2007, levamos unha iniciativa na defensa do patrimonio no que é o ámbito do Monte Xebre, porque o Monte Xebre ten un interés paisaxístico indiscutible e, ademais, nese territorio sitúase un conxunto de laxes petróglifos con gravados rupestres que levan soportando tanto o impacto dos incendios como o impacto de actuacións de xestión forestal sin ter en conta a súa existencia ou sin preservalos. E como están eses petróglifos agora? Eses petróglifos agora, pois, houve algunhas, son intervencións puntuales, pero que non teñen unha continuidade no mantenimento para mantelos libres de vegetación e accesibles para a visita da veciñanza. Outro tema no que tamén entramos no ámbito arqueolóxico foi o proxecto de Compostela Rupestre, un proxecto con un importe de medio millón de euros que se plantexou entre varios concellos desa área, pero que non foi máis alá da elaboración dun diagnóstico que incluso non foi aprobado definitivamente pola Diputación, que era a promotora xunto con varios concellos, e que se quedou fundamentalmente na elaboración dese documento que nin siquiera se chegou a aprobar. E polo que lle preguntaba eu concretamente da Carballeira de Caldas, en que situación está ahora mismo este proxecto? A Carballeira de Caldas é un tema no que vimos levando un traballo de seguimento, especialmente desde o ano 2008, en que aparece un primeiro proxecto de musealización, incluso con a creación dunha aula de interpretación, que non durou máis alá de 2 anos esa aula. Logo xa se dedicou ese edificio a outras finalidades. Logo houve un segundo proxecto que podemos considerar o proxecto de maior impacto
sobre a Carballeira de Caldas. É un proxecto do ano que se realizou entre o ano 2010 e 2011 por un importe de 700.000 euros con financiación do 1% cultural do Goberno do Estado. Ese proxecto foi a iniciativa da Asociación Un Mía Vivo que a Consellería de Medio Ambiente entrou no estudio ou no impacto das obras realizadas, chegando a Consellería de Medio Ambiente a declarar ese proxecto ilegal e, además, impoñendo unha sanción de 6.000 euros despois da tramitación dun expediente e unha serie de medidas correctoras. Si ben, dentro do expediente sancionador hai un informe da xefa de Servicio de Patrimonio Natural onde ven a dicir que os daños pola súa entidade son irreparables e, ademais, fai unha proposta de descatalogación da Carballeira de Caldas. Ben, o tema, pois, chegou a ese punto de tanto de impacto como de consecuencias. Que era o que se facía concretamente sobre a Carballeira? O impacto supuxo unha alteración da rasante do terreno, unha serie de recheos, que ademais nese recheos utilizouse materiales inadecuados, e ademais a creación dunhas alcorques nos exemplares. Curiosamente, a implantación desos alcorques non estaba prevista no proxecto inicial. Foi unha decisión posterior que, ademais, contou co visto bon non só do arquitecto redactor do proxecto e director, sino tamén de técnicos forestais. E a vista de todas estas accións que me comenta que fan desde a asociación, diría vostede que somos unha sociedade que coida o patrimonio? En absoluto. Temos moi claro, levamos un traballo de defensa do patrimonio un pouco ao marxen das organizacións e da clase política como tal. Por parte da clase política non hai unha sensibilidade nin unha prioridade pola preservación, difusión e concienciación sobre os valores do patrimonio. Neste senso, a seguinte campaña ou traballo que se acometeu desde a asociación foi o traslado de eventos multitudinarios que se realizaban na Carballeira para sacalos dai, polo seu impacto indiscutible. O impacto dos eventos multitudinarios non o apreciamos só o nós. Os documentos base sobre a Carballeira, que é o plan director, o plan de xestión e máis un proxecto de restauración, acreditan que o Concello, as intervencións levadas a cabo na Carballeira por iniciativa do Concello de Caldas de Reis supuxeron un impacto grave sobre a Carballeira, sobre todo pola compactación do terreno que leva consigo un deterioro ou unha difícil viabilidade futura dos propios carballos dese espacio. Entón, pero conseguir o traslado destes eventos multitudinarios foi un traballo que durou 4 ou 5 anos, porque a iniciativa da Asociación Un Mía Vivo foi trasladada ao Defensor del Pueblo que como queixa polo impacto e deste tipo de eventos abriu un proceso de tramitación e investigación que durou esos 5 anos ante a Consellería de Medio Ambiente, Consellería de Cultura, Concello de Caldas, no que quedou acreditado que a Asociación Un Mía Vivo foi a única que se personou e que denunciou o impacto destes eventos. E como levou a sociedade este cambio? Se estaban a favor, estaban en contra? A cuestión de fondo é que viñase considerando eso como hai unha aceptación social deses eventos, ademais promocionados ou animado pola propia clase política, porque consideran que eso son foros multitudinarios que lle dan, pois, de alguna forma, audiencia ou protagonismo.
Entón foi un traballo que tuvo moitas reticencias. O expediente sancionador que tramitou, ben, é dicir, conseguiuse ademais que o tema fora tratado no Comité de Especies Senlleiras, que é un órgano colexiado que toma as últimas decisións sobre a protección destes elementos. A pesar de que os informes de inspección de funcionarios de medio ambiente sobre os eventos multitudinarios chegaron a decir que iso non causaba daños nin impacto negativo, que quedou en evidencia a propia Consellería. Na investigación do Defensor del Pueblo tamén quedou demostrado que a Consellería de Cultura recoñeceu que non fixo o seu traballo como entidade que ten competencias no tema. Tal foi así que incluso o Defensor lle recordou a dita Consellería e máis a Medio Ambiente a necesidade que exerceran as súas competencias en relación con este elemento singular do patrimonio. Por outra parte, fálase da carballera como un dos elementos emblemáticos de Caldas de Reis como valores patrimonial e medioambiental. Pero seguimos tendo un problema. O problema que temos desde a asociación é agora a negativa do Concello a facilitar información sobre os proxectos e os expedientes que se están a tramitar, cando está acreditado que esta asociación foi a única que tomou iniciativa na defensa dese territorio. Esta negativa do Concello de Caldas levouse á Comisión de Transparencia de Galicia, que ditou unha resolución no mes de xaneiro do 2025 ordenándolle ao Concello que se respostara a solicitude de información sobre os expedientes e os proxectos en marcha. Coa advertencia de que se non incurriría nunha infracción de grave. O Concello, a pesar disso, non fixo absolutamente nada, mantuvo... Siguen sin ter acceso a esa información. Seguimos sin ter acceso, e non só sin ter acceso, senón que hai unha iniciativa de acusación e pretensión de desprestixio do traballo desta asociación e das persoas que representamos a esa asociación. Ante este feito, acudiuse... Bueno, hai que señalar que a Comisión de Transparencia de Galicia é un órgano formado polo Consello Consultivo de Galicia, Consello de Contas, Federación de Municipios Galega, Xunta de Galicia e presidido pola Valedora do Pobo. Ante esta reticencia do Concello, pedimos unha entrevista coa Valedora do Pobo. Entón, tuvemos unha sesión de traballo onde se analizou a falta de transparencia do Concello de Caldas neste expediente concreto, pero tamén en outros asuntos ou en outras queixas que foron plantexadas a iniciativa desta asociación. Quedou acreditado pois unha falta de transparencia permanente deste Concello sobre temas de patrimonio e medio ambiente. Visto o resultado da falta de información do Concello, acudiuse a transparencia do Goberno do Estado. Porque ao mesmo tempo que hai unha transparencia a nivel de comunidades autónomas, tamén hai uns órganos de transparencia dos ministerios do Goberno do Estado. Neste caso, transparencia do Ministerio de Turismo, que é o ministerio que concedeu a subvención de 1,5 millón de euros, respostou a solicitude de información trasladándolle á Asociación Umia Vivo o expediente íntegro formado por uns 46 documentos. Entón, a día de hoxe, esta asociación a que ten toda a información existente
sobre esta problemática. E, en base, feito un análisis da mesma, plantexáronselle ao Ministerio de Turismo unha serie de cuestións a aclarar sobre a tramitación, sobre as condicións da subvención concedida e a realidade, a falta de información do Concello e a necesidade de declaración de determinados temas. E quería preguntarte tamén por outros, que se tuvera que destacar vostede desta zona, xa que me di que non só traballan en Caldas, sino tamén en toda a comarca, na provincia, que lugares destacaría a nivel de patrimonio? Vamos a ver, levouse, hai unha campaña que se iniciou no ano 2018 en diferentes concellos da comarca de Pontevedra, Salnés e Umia Vivo, dirixida aos plenos das corporacións municipales en relación coas intervencións no patrimonio arqueolóxico, en concreto nos petróglifos. Provocamos a presentación de alegacións aos orzamentos de varios destos concellos durante varios anos seguidos, nos que o único que se pedía era que consignaran partida para o desbroce e señalización dos petróglifos ante os riscos ou de incendios ou de traballos forestais. O resultado foi que nunca aceptou ningún dos concellos esta iniciativa. Non só non aceptaron, senón que en algúns casos, xa fora coa abstención da oposición ou ben por unanimidade dos tres grupos maioritarios, rechazábase esta iniciativa sistemáticamente. Sí, por lo que me di non están implicados na protección do patrimonio, pero preguntáballe se tuvera que destacar algún, pois a nivel, para que a xente os coñeza, que lugares destacaría? Home, temos no Monte Xiabre un conxunto de petróglifos por riba dos 20 laxes con gravados na parroquia de Cea, e temos tamén no concello de Catoira unha serie de achados, algúns deles recentes, e aparece como figura máis difundida o petróglifo da Laxe dos Bolos, que si ben é un dos máis importantes por superficie e por variedade de gravados, tampouco contou con un cuidado habitual e permanente por parte do propio Concello nin da Xunta de Galicia. Si ben houve unha intervención reciente que curiosamente se fixo consistente basicamente en digitalización máis que en restauración da pedra e máis do seu entorno. Outro tema que tamén foi iniciativa xunto con outros asociacións e colectivos foi o plantexar unha moción pola biodiversidade frente á eucaliptización que se levou a máis de 25 concellos de todo Galicia, na que a asociación xunto ca Asociación Irmandade Illa de Tambo, a Forneiriña máis a Novaterra, o que se plantexaba era a declaración do eucalipto como especie invasora e unha progresiva redución da superficie dedicada á mesma. Isto levou consigo un único concello que defendeu, con todas as consecuencias, o acordo municipal pola biodiversidade e pola declaración do eucalipto como especie invasora, que foi o Concello de Teo. Eso supuxo unha resolución desestimatoria do Ministerio de Medio Ambiente e logo o inicio dun procedimento contencioso administrativo no cal se personaron as comunidades autónomas de Andalucía, Asturias e Galicia en contra da declaración como especie invasora. Pero o máis interesante neste expediente foi a emisión dun informe polo Comité Científico. É un órgano colexiado constituído por normativa legal que non só chegou á conclusión de que o eucalipto é unha especie invasora polo impacto múltiple sobre o territorio e sobre
a vegetación e o equilibrio da biodiversidade, senón que incluso propoñía a erradicación desa especie. Nos, como inicio da actuación, o que se propoñía era unha progresiva reducción da súa implantación. E queria preguntar tamén, no 2021 atoparon vostedes no Xiabre un petroglifo único, non? Na súa categoría. Por que era único? Sí, único pola originalidade. Estamos falando da Pedreira 1, que logo tamén se atopou noutro outeiro, estamos falando da parroquia de Bemil, ademais dese da Pedreira 1, que era moi singular polos motivos que non se atopaban habitualmente noutros xacementos. Tamén se localizaron outros 7 pedras con gravados, o que moi cerca dese mesmo. Tanto eses dous conxuntos están situados cerca dunha fervenza, que é a fervenza de Firidauga, que é un elemento tamén singular do territorio do Monte Xiabre. E logo apareceu tamén outro no monte do lugar de Paradela, que era o Chan do Candón. E quería tamén, para ir rematando xa, porque xa nos quedamos con pouquiño tempo, xa que me dixo que as administracións non están moi implicadas no coidado do patrimonio, que mensaxe lanzaría para que se impliquen máis no coidado do patrimonio? Por que sería importante coidar o patrimonio que temos? Vamos a ver, sí, o tema das administracións non só non hai un desinterés, senón que hai unha actitude claramente hostil para aquelas entidades que levamos un traballo habitual de defensa do patrimonio. É algo que resulta difícil de entender, posto que é unha obriga legal que teñen todas as administracións, posto que o traballo que facemos entidades culturales é un traballo de voluntariado, mentras que eles teñen unha obriga explícita. Pois iso non ten unha explicación coherente nin razonable. E o que menos ten unha explicación coherente e razonable é a actitude hostil, pública e notoria de algunhas organizacións políticas a nivel de comarca e de Pontevedra en contra daquelas persoas que levamos un traballo decidido e habitual na defensa deste patrimonio. Bueno, pois Xesús, a seguir adiante, a pesar da actitude hostil, a seguir na defensa do noso patrimonio. Moitas gracias por vir hoxe ata aquí. Non sei se lle quedou algunha cousa que quixera Non, eu, se queres, podo che... É que pola cantidade de temas, pois tampouco... Sí, hai que resumir, ou ben vou aludindo aquilo que se me vai ocurrindo sobre a marcha. Perfecto, bueno, pois estuvo perfecto. Moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, e gracias a vostede tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.